isto. Moita xente di que sodes a xeración máis preparada de historia. Eu estou de acordo que sodes a xeración máis preparada de historia, pero é que tamén é certo que sodes a xeración máis estafada de historia. E ante iso, hai que reaccionar, unha cousa que non se pode seguir aturando.